así ideal de Ourense, é o meu recuncho e ademais é onde traballamos, facemos bastantes actividades e facemos bastantes visitas. E cando empezamos as visitas sempre empezamos neste punto, sobre todo cos nenos. E empezamos para que relacionen Ourense co castro. Aquí nós sempre lle decimos que miren para ali e que poden destruir o que queiran, que non hai problema, pero teñen que deixar unha cousa para relacionalo co castro. É dicir, cando isto non era un monte como está hoxe, cheo de sobreiras e de carballos, senón que era unha aldea de fai máis de 2000 anos. Había algo en relación coa cidade de Ourense, a cidade de Ourense había algo que xa existía que tiña relación con isto. Que pensades que é? Sería o Castro de Oira, o Castro de Oira sí, pero algo moi importante. Eu xa escoitei esta charla tres veces, Sí, no, tú por eso. Eu vexo que te quedaches Tú vas a dar unha volta. O da Diputación. As Burgas. As Burgas. Ai, as Burgas, claro. Vos, se ahora pechamos os ollos, e abrímolos, e temos esa capacidade de imaginar como sería o Val de Ourense fai 2000 anos, obviamente desaparecería todo eso que vemos aí, desaparecería o San Martiño que se ve ao fondo e todas esas casas, e aparecería unha vegetación de fondo de val, e habería unha fumareda, unha fumarola que estaría botando auga quente na zona das Burgas. Sabémolo, non habería igual unha construción como a que houve despois e que a día de hoxe podese ver no Centro de Interpretación das Burgas, pero sabémolo porque nas aras adicadas a deuses xa nunha construción romana, as aras están dedicadas a deuses indígenas, o que nos fala de que ese lugar tiña un valor simbólico previo, anterior, vale? E tamén un pouco, xogando coa investigación, sabemos que os castros tiñan como lugares de encontro, lugares de reunión de varios castros, que son o que se chamarían populi. Populi era como os ourensáns da época, non? Ou os da Limia. Pois aquí en concreto, esta zona de aquí, o populi, a denominación de varios castros que tiñan algo en común, seguramente relacións matrimoniais e de xeracións, pois este populi en concreto chamábanse os entirámicos, vale? E o punto de encontro, ou alo menos un dos puntos de encontro, porque é moi difícil saber cales eran os outros puntos de encontro, serían as Burgas. Cando chega a Roma, as Burgas pasan a ser o que de verdade coñecemos, un gran balneario e demais. Claro, pero a pregunta é por que Roma se establece nas Burgas e non se establece no lugar verdadeiro que para eles interesalle. Roma establecese en Ourense, se vos fixades e mirades ahora cara ao val, Ourense é como unha cuncha invertida, sempre o decimos. É unha focha, e todos os que estamos no verán sabemos por que lle chaman focha, porque morremos de calor, non? Esa focha en realidade non foi erosionada, é dicir, non é un val fluvial, non é un val como o do Loña que imos ver despois, que sí que é un val onde o río traballou durante moito tempo, senón que en tempo xeolóxico, moi atrás, todo o que vemos aí, todo o que é a focha de Ourense, todo o val de Ourense, caeu, a plomo, unha placa caeu, é unha cuestión, hai tres liñas de falla tectónica en concreto, unha que é a liña do Montalegre, outra que é a liña do Seminario e outra que é a liña do balcón da Ponte Cudeiro, e aí caeu, esa placa caeu, afundiuse. Despois, obviamente, os ríos, pouco a pouco van traballando, pero se vos fixades a labor erosiva do río Barbaña, o Barbaña non ten un cauce moi traballado, porque en realidade é un río bastante novo e é un río que non ten a capacidade erosiva, por exemplo, que ten o Loña, vémolo ver agora, vale? Entón, cando chegan os romanos aquí, que conquistan o noroeste e todas estas cousas, aséntanse en Ourense, nace a cidade de Ourense en realidade por esa focha, porque é o sitio máis cómodo para cruzar o río Miño. E isto é tan sinxelo como ver as fotos antigas, cando o río está moi baixo, pasade a por aí se queredes, que esta son a serie de la región, pois estamos facendo unha promoción a la región. Fixadevos aí que están as lavandeiras e a zona onde se asenta a Ponte Romano, vedelo aquí tamén, é a zona máis próxima do cauce do río Miño, fixadevos. O cauce do río Miño ten unha fondura como en V e se vos vedes na foto todavía hai laxas de pedra dun lado e do outro. Polo tanto, incluso, como sabedes tamén, a Ponte Romana de Ourense estivo durante moito tempo afundida, o sea, caeu. E hubo moitísimas reformas ata que a solucionaron, que puseronlle esa quilla de barco nunha dos piares para que non se siga deteriorando. Bueno,
pois no tempo que estaba a ponte inhabilitada seguíase cruzando polo mesmo sitio, Porto Ouriense, porque era o sitio máis cómodo, era un paso de barca, obviamente, pero era un sitio moi próximo entre as dúas beiras. E a outra, que isto moitas veces tampouco se di, precisamente no Castro de Oira e a desembocadura da Loña. Ese é o Porto Vello, e aí tamén se cruzaba, había pasos de barca. Entón, cando Roma chega, fai a ponte romana, salva o río Miño, con este pequeno cauce, por eso se vos fixades aquí, todos os piares da ponte están asentados sobre rocha. Todos non, como decía Asterix e Obelix. Hai un, que é ese o da quilla, que é o segundo, empezando do lado da ponte, que asenta sobre escombro, porque está máis fondo. E ese é o que unha e outra vez caía, ata que atoparon a solución esa de facer o tallamar en forma de quilla. Vale? Que pasa? Que esa ponte romana, pola que nace a cidade de Ourense, o normal sería que Ourense fora como en Castela, onde hai unha carretera, unha estrada, e van asociada a esa estrada aparece unha churrasquería, unha gasolinera, un puticlub, todas esas cousas de servizos para os viaxeiros, non? Pois Ourense inicialmente foi eso. Ourense inicialmente foi unha ponte para salvar un río e a un lado e a outro do río apareceron servizos para os viaxeiros. Claro, e a pregunta é, e por que Ourense non nace ao carón da ponte, que o corazón de por que nace, como decía Ferro Couselo, e nace nas Burgas? Pois a solución é polas Burgas, porque hai un recurso termal nas Burgas que lle dá un valor engadido a esta estación de servizos, non? É dicir, aparte de ter vendedores, tes augas quentes. E despois aquí, os que somos do centro, pero que no pasado tamén vivimos en Canedo, tamén hai que mirar para o lado de Canedo. E Ourense non só é Ourense do outro lado, é dicir, na parte de Canedo, na zona de Rezabella, cando entrou o AVE, localizaron un gran poboado romano, unhas infraestructuras tremendas, cunha vía tremenda, e iso tamén nos está indicando que a realidade de Ourense non só era parte das Burgas, porque tamén sabedes que na zona das Caldas hai tamén Burgas, o sea, tamén hai fonte termal, non? Entón, que o Ourense romano en realidade nace a un lado e a outro do río Miño, asociado a eses recursos termais. E iso aí, os que somos moi frikis da historia, pecha por fin un debate que había entre Ferro Couselo e Florentino Cuevillas, que un defendía a ponte e outro defendía as termas. E ao final, mira, os dous tiñan razón. Vale, tivo que chegar o AVE para decir, os dous tiñan razón. Ten moitos valores engadidos, San Tomé. A nivel natural, se o fixades, este é un patrimonio fantástico. Pasarán ahora 3 anos e veremos pasar por aí un ave así, e igual se estropea un pouco o contexto paisaxístico, pero bueno, o que é o núcleo é tremendo, entre outras cousas porque está xusto na divisoria, Ourense está na divisoria entre o clima atlántico e o mediterráneo, e o que permita que, se vos fixades, hai carballos atlánticos, temos os cerquiños, hai as sobreiras, hai érbedos, fixadevos nos érbedos, el madroño madrileño, e eso xa é, bueno, moi indicativo do lugar onde estamos. Pero, deixando a parte natural, na parte arqueolóxica, que os que somos así moi obsesionados, e vos fixades, mirades ahora para atrás, vedes aquel lombo cheo de pedras. Pois calquera persoa normal non vería aí nada. Bueno, pois os arqueólogos que estamos obsesionados, vemos aí un resto arqueolóxico. Aí, nese lombo cheo de pedras, hai casas. E hai casas donde pisades, e hai casas ali. Solo está excavado esta parte que vedes aquí, e, bueno, e unha pequena zona e a parte da villa da baixo, non? Por que se empezou a excavar aquí? Bueno, pois había un concelleiro que chamase Blanco Guerra, que empezou a investigar sobre este lugar e encontrou o que se chama a chave de Ourense. Esta chave, que é a que vedes aquí, a chave de Ourense non é a chave de Ourense tal, sino que é a chave de San Tomé, non? Pero, bueno, está moi ben por ese nexo simbólico entre as orixes de Ourense, previo, e o Ourense tal. E esta chave dáselle aos visitantes ilustres, ou que algún día foron ilustres, sempre digo mesmo, porque deuselle o rei, a día de hoxe xa non é tan ilustre, pero tamén se lle deu. E se vos fixades non é unha chave normal como as nosas, porque en realidade as chaves daquela época non había tanta delincuencia, e no fondo era un simple mecanismo para levantar a trave que estaba por dentro, vale? Non había grandes pechaduras. Entonces, cando se localizou esta chave, empezou todo un programa de investigación asociado ao Castro, empezouse excavando a parte da villa romana, e esta parte que vedes aquí, que, bueno, que foi financiada pola Fundación Barrié de la Maza,
e de 2003 e un castro que era algo que se sabía, o extraño era o que aparecera do outro lado, vale? Entón, se vos parece, imos para ali. O concepto de espazo non é o concepto de espazo daquela época. O noso concepto de espazo, por exemplo, se vos digo que isto era unha unidade habitacional, flipamos, decimos, isto é a miña habitación, non? Bueno, pero que naquela época non facía falta ter unha cociña aparte, ter unha neveira aparte, ter un salón aparte, porque en realidade o 99,9% do tempo non se facía dentro da casa, facíase fora. Había moitas cousas que facer, como decían as aboas, non? E en realidade en casa íbase a comer e a dormir. Ainda que hai moita xente que a día de hoxe tamén sigue facendo o mesmo, pero por outra razón. Entón, se vos fixades, esta un pouco unha reconstrucción, Santomé foi pioneiro no seu día por ter un 3D do xacemento. Santomé é deficiente a nivel de xestión en moitas cousas, pero tamén foi exemplar en outras. E este foi un exemplo. É un 3D moi dos primeiros, onde, se vos fixades, non se introduce a xente, eran moi asépticos, non? É dicir, simplemente era, bueno, a estrutura ten valor por si mesmo. Bueno, polo menos sírvenos para saber e quitarnos esa imaxe de castro, vivenda circular e tellado de colmo, vale? Porque, bueno, é unha imaxe que se nos meteu na cabeza e en realidade non é tanto así, e sobre todo non é tanto así porque o que estamos vendo aquí é como o último momento da ocupación. Que quere decir o último momento? Pois que se agora hai un conserxe que mantén o castro limpo, que isto fai non de puta madre, está moi limpiño, a verdade, os camiños están ben, pero despois non hai un programa de investigación que o manteña, non hai un programa de difusión que o manteña. Hubo aí determinados intentos dentro da Consellería de Educación para que houbera visitas obrigadas, que é o mínimo de que os colexios de Ourense coñezan Santomé e a orixe de Ourense, non? Bueno, pois a día de hoxe está bastante degradado, por que? Porque pasaronlle todo o papel a José Ramón de Turismo e está desbordado. El solo non dá, O sea, cando nos, dende a cooperativa, empezamos a fazer visitas, díxonos gracias porque podedes ir tirando por aí, pero aínda así tampouco se daba. E depois tamén, algo importante é que non hai unha estrategia para Santomé, o sea, non se sabe que se quere. A proposta que levamos no programa, se non a sabedes, hai que facer propaganda. A proposta que vai no programa é integrar Santomé nun circuito, é dicir, integrar Santomé nas dinámicas de movimento e de esparexamento dos ourensáns. Que así como o río Miño está cheo de xente camiñando, así como o río Barbaña está cheo de xente camiñando, e o río Loña ata onde remata a pasarela está cheo de xente camiñando, pois a proposta, que non é unha proposta, en realidade nin sequera unha proposta nosa original, é unha proposta do equipo do Museo Arqueolóxico que escavou aquí e xa naquela época detectou esa deficiencia. Pois a posibilidade de chegar a un convenio, un acordo co Concello de Pereiro de Aguiar, que eu creo que non será tan complicado, e que parte da ruta que vades a facer agora continuara ata o embalse de Castadón e o río Loña, as dúas ribeiras, tivera un paseo como ten o río Miño. E entón, que permitiría? Pois que máis xente viñera por aquí, integralo dentro desas dinámicas, e exactamente, procurar na xente unha labor de custodia para este espazo. E unha vez que sintan isto como seu, que o integren nas súas dinámicas diarias, van a reivindicar que se cuide, van a reivindicar que haya visitas, van a reivindicar que se poña en valor, e unha cousa leva a outra. O que non se pode é investir e que quede así, é dicir, porque isto a día de hoxe non ten un plan de xestión, hai moitas deficiencias de conservación, os muros unha vez que se excavan requiren unha conservación activa, os pavimentos están perdidos, o que vos decía dos rebocos están perdidos, falta sinaléctica, eu porque viestes conmigo, pero vide un día cunha compañeira e intentade explicarlle o sitio. Hai 3 paneis, e os 3 paneis no 2003 eran vanguardistas, no 2015 non o son, algo tan xixelo como un código QR con un smartphone e que unha persoa podes sacalo e hai paseos en 3D polo Castro, pois podería velos a xente, e iso está, o sea, non fai falta, de verdade, non fai falta inversión moita, simplemente facer uns paneis e poñerlle un código QR, os vídeos están en YouTube, podían facelo, podían facer audiovisitas, xa que non hai orzamentos para tal, pues, así, o sea, buscar alternativas para que isto funcione.